Son as terceiras xa, das últimas penso que xa pasaron 6 ou 7 anos, moito tempo, hai que fer máis, pero están feitas con moita ilusión e pensamos que van salir moi ben. Entendemos que non son anuais, senón que se fan cando se pode, non? Claro, como decía Ricardo, si hai 7 anos, as últimas foron en el 2005. Contades ter máis presencia nestas xornadas por parte de participantes? Bueno, el número de ponencias non está nada mal, porque están moi concentradas e hai 4 por cada franxa horaria entre mañá e pasado, o sea que eu penso que non se pode exprimir el tempo máis. Pero, por exemplo, nas últimas, en canto público, etcétera, quizáis agora, como a fala, quizáis este máis asentada na población ou haya menos prejuizos, non sei. Bueno, a ver, sobre a resposta del público, nas anteriores que foron tamén na Caridad, había público asistente numeroso tamén. O sea, sobre eso penso que non hai queixa. Tamén é verdad que sabemos que moitas veces son cousas, bueno, con algún grado de especialización, entonces tampouco é que interese algo a ponencia, pois que sí pode interesar máis, pois estou pensando na de Molíos e outros enxeños hidráulicos, ou a literatura na música gravada en Eunaviego, pero despois hai outras ponencias de carácter máis lingüístico que, bueno, van máis dirixidas a un público máis especializado. Ricardo é músico. Bueno, máis ou menos, sí. Ademais, tamén sobre a música vai versar a súa ponencia, non? Sí, pero máis que sobre a música, sobre as letras das cancións da música na fala, porque teño a intención de fer un análisis del valor literario que poden ofrecer estas letras das cancións. Moitas veces a crítica está de acordo en que as letras das cancións da música contemporánea ten valor literario e moitas veces suban nomes para os premios Nobel de Literatura de cantantes como Leonard Cohen ou Bob Dylan, non? En cierto modo, penso tentar de demostrar que é certo que hai cancións, letras de cancións na fala, neste caso, que teñen valor literario e que son novas formas ou novas manifestacións de literatura. Enraiaba a ponencia sobre a parte literaria que ten as cancións en Eunaviego feitas nos últimos anos. Como valoras a produción musical en este caso, non? Bueno, hai que dicir que hai 13 anos non había produción musical gravada na fala. E agora estamos falando de 11 discos e casi 100 cancións gravadas, feitas e gravadas na fala de Navia Eo. O sea que, en primeiro lugar, a cantidad é importantísima. Penso que é un fenómeno que hai que ter en cuenta e que hai que tentar dar unha explicación. E despois, en cuanto a calidad, chama a atención a variedad de estilos musicales, de xéneros musicales que hai, porque hai grupos de música tradicional como Cádava ou Darbuca, que é música folk, como Mezá. Hai grupos como Hermanos del Rebaseca, que é un rock duro, ou grupos como Bacotexo, que é un rock igual un pouco máis pop. Entón, hai moita variedad e hai unha cantidad que sorprende, porque hai 15 anos non había nada desto. Son letras destes grupos actuales as que vas a analizar na ponencia? Exactamente, dos grupos que ten música gravada na fala. Música gravada non la hai hasta el ano 1999. Estamos falando del período de 1999 a 2012. Esta misma semana está saliendo a luz un último disco dos Folgazais. O sea, sería el disco número 12. É unha produción a ter en cuenta, non? Por certo, aproveitar para dicir aos nosos espectadores que os Folgazais está previsto que nos acompañen el próximo martes. María José Fraga, escritora, directora del Instituto de Tapia tamén, sobre que vai a súa ponencia? Pois eu vou falar, bueno, el meu campo é a literatura e vou falar de dous conceptos que ten relación coas obras literarias e como se fan, como se construyen. A intertextualidade e a interdiscursividade. Entón, o que vou fer é analizar as últimas obras poéticas escritas na lingua del Navia Eo e analizar esas relacións de intertextualidade e interdiscursividade, que en definitiva son as relacións que se establecen entre diferentes textos. A influencia, el peso e el pouso das lecturas, del bagaxe cultural de un autor
y cómo queda espellado eso no momento en el que se ponga a escribir e como eso entra en xogo tamén cando daquén lle ese texto e si conoce esas referencias el sentido é moito máis amplio del que sería se non as conocese. Hai temáticas recurrentes na poética desta zona? Sí, hai temáticas recurrentes, sí. Unha temática moi recurrente é a terra, a reivindicación da terra, el valor, el simbolismo. Xunto a esta temática hai un tratamento tamén recurrente dos motivos naturales, da naturaleza, e, bueno, se falamos de autores, pois, eu que sei, eu estou pensando en autores como Marisa López Diz ou Fredo de Carvexe, que sí é verdad que tratan moito esa naturaleza. Hai temas como a infancia ou como a soledad, temas que son, bueno, pois, referentes universales na literatura e que na nosa pois tamén, claro. Pensades ambos os dous, tanto nas letras musicais como na poesía, ¿no? Que se se traduciran da fala ao castelán, neste caso, perderían parte da esencia esas letras? Eu penso que habería que fer distincións entre xéneros. Nalgún xénero perdería máis esencia que noutros. Estou pensando na poesía, precisamente. Na poesía é esencial a unión entre a forma e el fondo, entre a forma en que se expresa lo que se expresa e lo que se expresa. Al traducir a poesía pérdese moita da esencia del xénero lírico. Nas narracións pérdese tamén, pero é menos, porque non importa tanto a expresividade del linguaxe. Pero é cierto que tanto na música como na literatura a fala está permitindo explorar e explorar contenidos, asociacións inéditas hasta ahora, porque cada lingua ten unha sonoridade particular. Entón as traduccións inevitablemente perden parte desa esencia nova que ofrece a literatura e a música. Pensades o mesmo? Sí, aparte de que unha lingua en definitiva expresa el mundo que la crea. Entón hai unha relación natural entre a lingua e a sociedade que se expresa a través desa lingua. Como dice Ricardo, é máis complicado na poesía e é unha bibliografía que usei para facer esta ponencia, pois din con un artículo sobre a complexidade de falar da intertextualidade nas traducións, porque, bueno, claro, as referencias, esas referencias culturales que temos e que quedan, bueno, que se ponen de manifiesto nas obras, cando se fai a traducción é moi complicado manter todo el sentido. E na nosa fala sí que hai tamén máis produción literaria que hai anos, non? Sí, evidentemente sí. Hai, curiosamente, moita xente que escribe poesía. Eu penso que máis xente que escribe, hai máis libros, máis poemarios que libros de narrativa. Hai despois unha incursión tamén moi interesante, pois que había tempo que desde que empezaran, cando se empezou a escolarización na fala e crearon un grupo de maestros materiales para traballar, porque non había nada, e, bueno, sacaron de a manga Xelín e Toxo, pois dende aquella non había produción pois para os nenos, e agora xa la hai. E outra novedade é que temos unha novela escrita na fala, que tamén é, bueno, pois é importante, porque eso quero dicir que se van tocando todos os xéneros e que hai interés por, en definitiva, demostrar que a fala é unha lingua como outra e que pode valer exactamente para lo mismo, e que desde el punto de vista literario ten as mesmas posibilidades. Ambos os dous, tanto Ricardo como María José, fostes ganadores do Premio Xeira. Credes que este tipo de concursos literarios, aunque non fose no voso caso, pero sí para el resto da xente, non? Que se lance a escribir en fala? Sí, que se lance a xente a escribir en fala pode ser un dos incentivos aos que dá lugar. Penso que tamén, sobre todo, ten el valor de normalizar a situación e de mostrar a xente que a fala pode ser unha lingua, como decía ahora Gesi, válida para cualquier cousa, para cualquier actividade lingüística, para a actividade de falar
familiar ou coloquialmente, sí, por suposto, pero tamén para cualquier actividade que se faga con linguaxe. Entonces, os premios como el Premio Xeira, que ten xa certo prestixio, tamén subrayan este valor, ¿no? el de fer público e a mostrar a xente que a fala é unha lingua tan válida como cualquier outra para expresar non só as cuestións familiares ou de orde práctico, sino as cuestións máis profundas que se tratan na literatura, claro. Y María José, como directora de un centro de enseñanza de secundaria, ¿se nota a lo largo de estos años que ha evolucionado el interés de los estudiantes por la fala, que se ha normalizado más? Bueno, a ver, respecto á escolarización, a mí pareceme que el cambio fundamental é que, por regla general, el que quer dar fala, dala. O sea, que se está respondendo al interés, á necesidade, á demanda. Penso que a situación é mellor na primaria que na secundaria. E, bueno, por un motivo fácil de explicar, e que na secundaria a fala é optativa que compite con outra, como pode ser el francés, ou en primeiro e segundo da ESO, con un programa de reforzo educativo al que van os nenos que teñen dificultades coas instrumentales, con lingua e matemáticas. Entonces, claro, amplíase a oferta e hai que competir con unha lingua como el francés, que ahora mismo, e tal e como están as cousas, ofrece unhas expectativas diferentes ás que pode ofrecer a fala. Tamén diso se vai falar nestas sesións, que a quen están dirixidas al final, Ricardo? Bueno, a min pareceme que son sesións bastante abertas, a pesar de que é verdad que hai comunicacións moi específicas de temas lingüísticos e literarios, pero moi abertas en general a todo o público, e cualquier persona pode estar interesada en moitas das comunicacións que hai aquí, e sobre todo tamén en as mesas redondas que están preparadas, que están amañadas. Hai unha mesa redonda que fala precisamente da normalización socioeducativa da fala, e iso penso que é un tema de interés general, e non só de filólogos. Hai unha mesa que fala da literatura feita na fala nos últimos anos, e penso que tamén pode ser un tema moi interesante para casi todo o mundo. E unha mesa redonda que é a que pecha as sesións, que fala das relacións entre a música e a fala, ou a música feita na fala, non? E a música feita na fala, bueno, máis universal que a música, casi costame caro topallo, non? Entonces, bueno, penso que a pesar de que hai algunhas comunicacións, como decía antes Gesi, que son un pouco específicas para filólogos, en general están bastante abertas a todo o público. E pode asistir alguén que o desese a calquera delas? Por supuesto, sí, además a entrada é libre, non vamos cobrar a naide, e poden pasar por allí que les quieran. Moi ben, algo máis para terminar, María José? Non, nada máis, bueno, recordás que as comunicacións son dunha media hora, máis ou menos, e como dice Ricardo, a xente pode incorporarse e irse cando lle pareza, e nada máis, esperar que ter público, ter un auditorio al que dirixirnos, e pouco máis, non? Penso que non nos queda... Non sei se dixemos que son nel salón de sesións da Casa Concello del Franco, e que a entrada, como acabo de decir, é libre, e, bueno, que esperamos ver moita xente por aí. Actuación de Mestura, que cerrar as sesións. Sí, que van cerrar as sesións con unhas cancións na fala que teñen feitas ellos. Moi ben, pois Ricardo Saavedra, María José Fraga, moitas gracias por ternos acompañado.